Ola, boa. Ola. Podería facerche unhas preguntas? Si, meu neno, as que queiras. Ti consideraste unha persoa dependente? Pois mira, en parte si, porque me teñen que axudar para moitas cousas. Eu operaronme das rodillas e non podo, por exemplo, hai cousas que non podo facelas eu sola, teñenme que axudar. Entón, cales son as túas rutinas diarias que fas por ti mesma? Mira, as que fago por mí mesma, levántome, vístome, dúchome, e cando baixo para baixo, para a cociña, desayuno. Sí. Que me leva un pedazo de desayunar. E despois collo o periódico, doulle un repaso, ou vexo as noticias de Telecinco, de Rocito. E que máis che direi? Despois hai que preparar xa a comida, porque xa non madrugo moito. E teñome que traer as cousas para poder para facer a comida. Teñome que baixar as potas do sitio, que eu non as collo. A máis das cousas que necesito para facer de comer. Entón, por que dis que és dependente se fas un montón desas cousas? Bueno, pero non fago o que quería facer, teño que andar con moito cuidado, porque eu, mira, como vexo mal e ando tamén mal, pois teño que andar moi despacio, teño que fijarme moito nas cousas, porque non facilmente, a mí parece que non fago moito, porque me axudan moito elas que as cousas, porque me traen, poñenmas nunha mesa para que as vaya facendo ali, monto as patatas, escollo a lechuga, corto a carne, se a carne, se a pescado, e claro, pero teñenme que traer as cousas que me fan falta. Por eso digo que son dependente, porque teño que ir a buscarme a nevera, buscarme as cousas todas, a poñerme a pota, poñerme na cociña. Que te teñen que axudar, basicamente? En eso, pois mira, se me fai falta unha sartén como me teño que baixar, xa lle pido, porque eu non podo baixarme. Polo tema das rodillas? Non, pola vista e por todo, a máis nas rodillas. Teñenme que axudar moito, túa nai e máis túa tía. Se non, ás veces non comerías se non tan elas. Vale. E ti como viviches a pandemia? Ben, eu a pandemia non supo encubar a pandemia, porque mira, marchaba para a huerta, estaba todo o tempo, levaba unha huerta no coche, que non ando. Eu estaba ali, cuidaba as galiñas, dáballe de comer, de beber, sacaba os ovos, e así. E despois teño moitas plantas tamén na huerta. A min gustan moitas plantas. E hai que sacar as ervas, hai que cuidalas, porque senón as ervas acaban con todo. Son malas. E se queres ter flores, hai que cuidar a planta. Agora, con respecto ao pasado, tiveches que cuidar de alguén? Si, cuidar a miña nai. E o meu home pouco, pero tamén houve que cuidalo algo, pobre. Si. A túa nai era dependente? Si, era dependente, porque ela chegou a andar nunha silla de rodas, pero non tiña moi malas articulacións, era moi reumática. Ela, sabes o que facía? Ganchillaba moitísimo, moito. Fixo moito, e cosía,
planchaba, ela, pero sempre sentada, e que lle des que acercarlle as cousas para poder ela facer os traballos, facer os ganchillos, que estaba separado de onde estaba ela, había que traer as cousas para que as fixera, pero ela sempre traballaba, sempre. Sentada traballaba sempre. Claro. Como era a túa nai? Falando así... Como era? Como de actitude ou... Aí de actitude. Era unha muller de carácter moi fuerte. Moi fuerte. E foi moi valente, porque ela quedou viuda de 33 anos e eu nacín despois de morrer meu pai. Ele morriu o 16 de marzo e eu nací no 16 de junio. Son filla póstuma. E, bueno, ela despois tuvo que deixar a casa onde estábamos en Antón. Eu de 3 anos vim para Vallo. E ela, Vallo conocía moito, porque na casa dela, meus abuelos tiñan comercio pero tamén tiñan de telas e deso. E tiñan, na feira en Vallo, ela viña a vender. Viña a vender. E como conocía Vallo, pois ela arrimouse a vir a Vallo. Porque... Bueno, pero daquela só traballabades ou non vos divertíades con algo? Si, hombre, que íbamos ás festas, cando había as festas, íbamos a merendas, íbamos á festa de Cambeda, a Fátima de Cambeda, a Vimianzo, e íbamos a Laxe, á playa de merenda tamén, e tamén íbamos a veces a... non me acordo unha playa que hai antes de Puente Ceso, como se chama? Como é Covita, a playa de antes de Puente Ceso? Valarés. A playa Valarés. E por ali había médico? Aquí, en Vallo había médico, un médico moi bo, moi bo, pero cando había unha cousa maior, que el que non entendía, mandaba a un especialista. Tiñas que ir a Coruña ou a Santiago. Tiñades teléfono daquela? Si, teléfono... Eu acordo sempre o teléfono. Sempre, porque na nosa casa habría 70 anos que había teléfono. Eran deses de dar a manivela, non sabes, deses antigos. Sí. Pois eran deses, un teléfono deses antigos. Como foi a túa vida? A miña vida? Pois foi así, axudando a miña nai no que podía eu, porque tíamos un comercio, dábamos comidas, tiñamos un ultramarinos de... Era como había naquele tempo, vendíase de todo. E tamén dabas de comer. E viña moita xente a comer, sobre todo polas feiras dábanse moitas comidas. En que crees que cambiou o cuidado dos dependentes? Porque agora son as cousas máis fáciles, porque hai esas camas articuladas, hai moitas cousas para poder cuidalos que antes non había. Bueno, pois moitas grazas por responder a todas as miñas preguntas. Bueno, hombre, grandes como bastante, gracias, meu niño. Bueno, igualmente. Hasta aquí la entrevista. Espero que disfrutades da compañía da miña avoa. Que teñades un bo día, que non vos pille o coronavirus. Habemos de escapar. Sí. Escapar. Bueno, vémonos. Bueno, chao. Chao.